Unións Agrarias e a Saga reuníronse hoxe coa conselleira de Medio Rural para abordar a crise gandeira derivada da enfermidade hemorráxica epizootica. Éramos partidarios de que había que facer un esforzo presupuestario de calibre que impedira que ninguna explotación que teña a desgracia de sufrir esta enfermedad non faga negocio, pero que non teña pérdidas significativas. Eu creo que o acordo que se plasmará próximamente no Diario Oficial de Galicia reúne estas características. O acordo contempla 4 puntos que ambos sindicatos consideran reseñables. O primeiro é que todas as explotacións afectadas neste ano e no anterior serán beneficiarias. O segundo, que aumente un 400% a indemnización dos animais, pasando de 400 euros a 1.600 euros. E o último, que se vai facer de forma automática sen tramitacións. A sensación que temos dentro da asociación é que, por fin, a sensibilidade que se está a mostrar cos gandeiros afectados, sobre todo nesta provincia de Ourense, que foi unha das que máis incidencia, está clara, non? Ou a implicación de todo o goberno da Xunta de Galicia tamén, dispoñendo prácticamente estos 5,6 millóns de euros despois dos 200.000 do ano pasado, que xa había sido pioneira, nos parece unha vontade clara de axudar ao sector primario e de algún xeito mandar un mensaxe de que non se pode nin se debe pechar as explotacións de Galicia, ningunha delas por un problema sanitario, non? Promoverán charlas con técnicos veterinarios para que os gandeiros poidan acudir a informarse dunha enfermidade que chegou para quedarse. As axudas publicaránse no DOG a finais de ano para que se poidan beneficiar todas as explotacións afectadas unha vez remate a temporada de mosquitos. Son unhas axudas, considero, que poden intentar sufragar eses gastos ocasionados nas explotacións e seguimos traballando para enfrontarnos ao que nos ven, non? Sabemos que coa lingua azul, pois, é previsible que teñamos outros serotipos. Sabedes que Galicia tamén foi pioneira, e quero poñelo aquí tamén riba da mesa, en facerse cargo dos custos da vacina da lingua azul, unha pioneira a nivel estatal, con eses 9 millóns de euros aportados pola Consellería para que os gandeiros non tiveran que facer frente pois a ese gasto. Seguimos traballando pois para que dedicarse ao sector primario e a nosa ganadería pois sexa sempre un bo plan de negocio, non?